O visto na sesión de onte, albíscase un mandato tenso na política noiesa ata os vindeiros comicios municipais. O cruce de acusacións entre os dous bloques, o que asumiu o goberno tras a moción de censura, e o saínte, especialmente a bancada popular, foi continuo. E, para exemplo, o pleno de organización celebrado na tarde de onte. O Partido Socialista e a Marea lograron sacar adiante finalmente a súa proposta de organización do novo goberno. Para facelo, ademais dos votos favorables dos edís dos dous grupos, contaron co apoio do concelleiro do grupo de non adscritos, Luís Alamancos, e a do BNG. A súa proposta establece 3 dedicacións exclusivas, a do alcalde Francisco Pérez, que cobrará uns 42.000 euros anuais, e a dos edís Manolo Seijas, 39.000, e Sandra González, 30.000. Ademais dunha dedicación parcial, a do concelleiro Abel Pan, que recibirá unha retribución duns 15.000 euros. Para o Partido Popular, o novo goberno sairá máis caro que o anterior. Cando se fai a valoración e se fai o sumatorio, pois derívase claramente que proporcionalmente este é un goberno máis caro que o anterior. Digo proporcionalmente porque o goberno que se conformou ao inicio da legislatura estaba integrado por 9 concelleiros, este goberno está integrado por 6 concelleiros. É fácil facer a conta e verificar que o custe é proporcionalmente máis elevado. Algo que negaron contundentemente dende o grupo de goberno. Señor Freire, a súa interpretación dos datos xa coñecemos todos, é moi particular, e a verdade é que vostede é un artista na interpretación dos mesmos. O certo é que nun momento di que este goberno é máis caro que o outro, e noutro momento di que un goberno non é caro nin barato, que depende do traballo que faga. O certo é que eu cobro 8.000 euros menos que vostede. Esa é a realidade. É que o grupo, a parte que corresponde de gasto do grupo político, se redúcese en máis dun 20%. E se os concelleiros cobran máis, será porque teñen máis traballo tamén, o mellor. Pero a consecuencia última, o que importa, é que hai máis dun 20% de aforro en gasto político. Temos que ir con medios propios aos colexios, porque non deixastes ni un só euro para limpar os colexios. E veñen aquí agora a falar de máis caro que máis barato. Isto é o día a día. Isto é o que hai que debater. Eu entendo que ten que intervir e ten que decir 4 cousas, e demais. Pero o mellor está calado. A ver como se lle paga ese xente que contratou ustedes. A ver como se lle paga. Iso é o que tiña que estar pensando vostede aí, como está agora. Mirar como se lle paga ese 1.000.000 de euros de facturas que hai que pagar, para vir agora dicindo se unha máis caro ou máis barato e inventando os números. Entre outras cuestións, no pleno de onte tamén se aprobou a proposta de composición e retribucións polas asistencias ás comisións, que se verá reducida tamén de 150 a 120 euros.